Actualidade semanal en 140 segundos. Día de Galicia. No acto con motivo polo Día de Galicia que os populares celebraron en Lalín, Feijóo salientou os máis de 30 anos de galeguismo útil, cordial e constructivo que leva exercendo o PP de Gana na defensa da autonomía, na saída da crise e na Galicia da próxima década. Cando todo o mundo está pendiente do bandazo último do señor Sánchez ou do señor Iglesias ou da última ocurrencia do señor Rivera, os galegos podemos poñer as luces longas para diseñar a Galicia da próxima década. Galicia hoxe quere que nos atendan, que nos entendan, que nos respeten e que nos acepten como un dos povos máis importantes de España. Así mesmo, Alberto Núñez Feijóo fixo entrega das medallas de ouro de Galicia aos expresidentes de Asturias e de Castela e León. Dous representantes destacou da política útil, real e con maiúsculas que contribuíron de forma decidida aos intereses do noroeste de España. Hay otra versión de la política nacional menos aparente, menos soberbia y más efectiva, que es la que se esforzaron en practicar el presidente Javier Fernández y el presidente Juan Vicente Herrera. Consello. Por outra banda, ademais de dar o visto bo ao proxecto para a ampliación do Hospital Gran Montecelo de Pontevedra e de autorizar un crédito de 1,3 millóns de euros para a construción dun novo centro de saúde en Bouzas, no Concello de Vigo, o Goberno galego vende a aprobar o Plan de Atención ás Persoas en Fogar, un programa pioneiro en Galicia que inclúe un centenar de medidas. Destinaremos 73 millóns de euros nos próximos 5 anos, un 40% máis do que veíamos destinando nos 5 anos anteriores. Actualidade. Tras o errado debate de investidura, o líder do PP considerou que a proposta de Pedro Sánchez non é nin sincera nin crible. Bueno, no es sincero porque no se puede pedir la abstención del PP con una mano y con la otra alabar el sentido de Estado de los independentistas catalanes, tratar con una enorme delicadeza a los representantes de Bildu o decir que su único socio prioritario es Podemos. Eso no es sincero, es absolutamente contradictorio.